O 31 de decembro é o día no que moitos países cambian de ano. Cada país celébrao de forma diferente, por iso, desde o planeta de hoxe en día invitámoste a que pases con nós os vindeiros minutos viaxando polo planeta Terra neste fin de ano mundial. Comezamos en Filipinas. Alí atopámonos con que hai lunares por todas partes. Para os filipinos, os lunares simbolizan a riqueza. Así que, para atraela, fan soar moedas nos seus petos durante toda a noite. Rusia está moi ligada ás bebidas alcohólicas, ata tal punto que en fin de ano escriben os seus desexos nun papel, quéimanos, verten as cinzas nunha botella de champán e, os que se atreven, beben o champán cas cinzas ao pasar a medianoite. En Dinamarca, a cea de Noitevella e as amizades van de man. Alí, ao rematar de cear, tiran ao chan ou contra as paredes os pratos da cea. Segundo a centenaria tradición, cantos máis pratos rompas, máis amigos terás o ano que entra. Así que xa sabedes o que tedes que facer. En Alemaña e Austria funden unha figura de plomo e interpretan a figura que sae cando se solidifica en auga. A interpretación da figura indica como será o novo ano. En España comen 12 uvas ao ritmo das 12 badaladas dos reloxos. Habitualmente o da Porta do Sol, en Madrid. É unha tradición de orixen certo, aínda que crese que data do 1909, cando houbo un exceso na produción de uva branca no Levante. Ese ano, os agricultores dixeron, como estrategia de marketing, que comer 12 uvas ao ritmo das badaladas do reloxo daba boa sorte. En Ecuador fan monigotes de papel, madeira e petardos que despois queiman. Ademais, botan todo día de Noitevella cun billete no zapato que, a mañá seguinte, meten na carteira. Ese billete estará na carteira todo o ano. Así atráese a riqueza. Unha das tradicións máis coñecidas, se non a que máis, é a de Estados Unidos. Cando falta un minuto para que dea inicio o ano novo, en Times Square unha bola de 5,4 toneladas e 3,7 metros de diámetro comeza a descender, dando inicio á conta atrás de 60 segundos. Estímase que 3 millóns e medio de persoas acuden cada ano a Nova York a ver como cae a bola. Antes das 12 da noite tamén é habitual cantar unha balada escocesa. Xa co novo ano, é habitual besar a primeira persoa que te atopes desde que entrou o novo ano e, en moitas localidades, tiran fogos de artificio. Aínda quedan moitas tradicións por contar. En Italia comen lentellas, en China e na India, o novo ano non comeza o 1 de xaneiro, en Porto Rico hai batallas de auga e en Cidade do Cabo celebran unha especie de entroido o primeiro do ano. E aínda así, non as dixemos todas. Pero o que sí que imos dicir antes de rematar este vídeo é que teñas un feliz ano novo. 这次。